os 4 primeiros. Non sei, Ian, se vos tamén tedes esas dúbidas, esas sensacións, se estades aínda situando o grupo, se Ponferradina e Racing van a estar arriba ao final. Eu penso que somos dous equipos que vamos a estar pelexando polo playoff. Pero tedes xa máis ou menos o grupo situado ou tamén vos costa? A nós está nos costando moito, sobre todo polos equipos madrileños. Eso é o que nos pasa a nós. Quizá outras temporadas, pois, tiñamos os xogadores máis controlados, nos equipos como había tempo que non cambiaban. Agora con os equipos de Madrid, pois, pásanos un pouco que tes dúbedas con algúns xogadores que non coñeces e ao final hasta que ves os vídeos que te preparan os místers, pois non os sitúas ben. E esta xornada impresionante, porque 7 equipos madrileños, 5 vitorias e 2 empates, co cal estes equipos danlle un plus ao grupo. Bueno, imos a centrarnos no partido Ponferradina. En que cambiou do ano pasado a este? Novo adestrador, que é Carlos Terrazas, que é un adestrador ascensor. Non sei se o equipo o biches máis, non sei, máis evolucionado. Este ano a Ponferradina creo que vai estar, como xa dixen agora, vai estar peleando por estar arriba. Cambiou a maneira de xogar, xoga unha táctica 3-3-3-1 que non é moi habitual de ver, deixa os 4 de arriba bastante descolgados e ao final, pois, se te despistas un pouco, pois, plantase diante do porteiro porque te atacan con moita xente. O que non te despistaches foches ti, que igual ti non o vas a decir, pero fixeches un partidazo. Moitas gracias. Deixa a portería a cero, con oportunidades xa veremos de Yuri, de Ríos Reina, esas dúas primeiras foron clarísimas, pero vos tamén tivestes as vosas, sobre todo esta de Mendy. Esta foi clara, o pasado defensa estive atento a esa xogada e conseguiu salvar na baixo paus e ao final, pois, bueno, é unha ocasión bastante clara que se non íamos a poner por diante no marcador, pois, a mellor o cabo partido hubiera cambiado. Como este Racing, línea continuista con respecto á segunda volta do ano pasado. A segunda volta do ano pasado, ao final, en puntuación, en bagaxe, foi unha segunda volta de playoff. Sí, este ano a xente que conseguimos fichar meteuse rápido no equipo, temos unha idea bastante clara de xogo e ao final, pois, bueno, estamos intentando levala no campo e os resultados de momento están acompañando. O que sí, primeira metade máis igualada, a segunda sufristes un pouco máis. Sí, quizá a segunda parte a Ponferradina foi un pouco mellor que nós, tiveron bastantes ocasións, bastantes tiros e ao final, pois, bueno, acabamos sufrindo un pouco, pero conseguimos sacar un punto de un campo que moi pouca xente creo que vai sacar algo positivo dali. Pois aí temos eses achegamentos do Racing, xa vimos na primeira metade con Mendy, na segunda seguramente foran un pouco máis tímidos. Non sei como ides notar esa baixa arriba de Joselu. Unha baixa importante. Unha baixa importantísima. Eu sempre dixen que para min o ano pasado Borja e Joselu eran os dos mellores delanteros da categoría. Ao final, queras ou non, un xogador que marca 15 goles por temporada, vale notar. Pois aí temos, a ver se atopa, seguramente non haxa que atopar un sustituto de Joselu, senón que outros xogadores teñan que interpretar un rol pois moito máis protagonista no aspecto goleador, porque levades un gol marcado en 2 xornadas, pero creo que o máis positivo é que, aquí Gonzalo pouco favor che fixo, A culpa foi miña por Barça, estaba de espaldas e ao final, pois, intentou devolverme como puido, ao final, bueno, saiu pa diante. Eso, o que ten o xogo combinativo desde atrás. Hai que pegar para arriba. Patapón para arriba, que diría Clemente. Outro paradón de Macai, un xogador como Yuri nesta categoría, por moito que pasen os anos, é un xogador que tamén marca absolutamente as diferencias. E despois, contra o final, esta acción, ti que estabas aí pretiño, non sei como a vida. Sen dúbida ninguna. Pois era o que estaba mellor situado. Se el di que non. Sí, eu creo que en canto notou o contacto, o xogador da Ponferradina estaba como tolo por tirarse o chá. Non había quinto árbitro, pero estaba Macai, pero non había nada. Temos algún protagonista para escoitar, non? Sí, pois imos escoitar o que se dicía ao final do partido. En la segunda parte sí que la Ponferradina ha sido mucho mejor que nosotros, en todos los aspectos, y lo único que le ha faltado ha sido el gol. Nosotros hemos defendido bien, creo que el trabajo defensivo de todo el mundo, de todo el grupo, es de envidiar, por eso les he dado la enhorabuena por el punto, por el esfuerzo, pero está claro que hemos cometido muchas imprecisiones, hemos hecho que el rival pues, nos creara muchísimas ocasiones de gol, más bien por indecisiones nuestras cerca del área, y a partir de ahí pues creo que si hubiera tenido un poquito de acierto la Ponferradina, pues se podía haber llevado los 3 puntos. Bueno, pois non os levo. Un punto para cada equipo. Charlie, que nos contan por aí os enxogueiros, preguntas para... Hai unha manchea de preguntas para Ian Macai, algunha máis punzante, outras menos, e moitas
de puro contido futbolístico, como esta de Sergio, que nos pregunta como ves os equipos galegos en segunda B contra os equipos madrileños. Se podes diferenciar un pouco virtudes e defectos? Eu creo que están parexos. Hai equipos que sobre o papel, Fuenlabrada, Toledo, Rayo Majadahonda, Madrid-Castilla van a estar arriba. En teoría, nós, Pontevedra e Celta B tamén son uns equipos que temos que estar chamados a estar arriba. Entonces, máis ou menos, o nivel pode estar para ellos. Creo que son un equipo máis, ¿no? Eles que a nos na categoría. 7-7. 7-7. Entonces, pues, máis ou menos estaremos ao nivel, creo. Nesta liña, dinos, José, se parece que o equipo, o grupo, mellorou en calidade, se parece máis forte agora este grupo cos madrileños que o ano pasado? Para min sí, para min que o grupo de Madrid sempre ten buenos xogadores, entonces pois creo que é bastante máis complicado que a cosa. Fóronse o Racing de Santander, o Mirandés, o Burgos, fóronse para outro lado, pero ao final, como ben dixen, Toledo, Fuenlabrada, Madrid-Castilla, Atlético de Madrid B, que tamén está facendo un principio. Que preferías personalmente, un grupo cos madrileños ou cos equipos do norte? Non o sei, é complicado porque, como dixen agora, o Mirandés, Burgos e Racing de Santander van ser equipos que van a estar arriba, o Leioa fixo unha temporada moi boa no pasado, o Baracaldo ten bo equipo para pelear por arriba, entonces creo que va a estar parexo. Dinos, Eusón, se sorprende que a Ponce, que Pontevedra ou Toledo estean abaixo e o Rápido ou o Navalcarnero pois que comezasen tan ben. Sempre os equipos que acaban de ascender sempre empezan moi ben. Creo que ao final acaban tarde o playoff, como que ten pocas tempo de vacacións e que chegan máis preto da forma física boa para empezar a temporada. Sempre suele haber equipos que acaban de ascender pois pelexando aí arriba nas primeiras jornadas. Pepe Ferrolano, que di que o fútbol está en débeda contigo, dinos que opinas das fichaxes deste ano no teu equipo, se ves unha plantilla máis ampla? Sí, eu vexo a plantilla máis ampla, creo que falta un fichaxe que no tema do central, que creo que está preto, porque estamos aí un pouco coixos, encima ca lesión de Nano, pois aí estamos, creo que está Churre e Jacobo está haciendo un trabajo espectacular, aunque non sea seu posto. Despois todos os fichaxes que viñeron pois están aportando moito e encima no vestiario hace un grupo espectacular, que eso é máis importante. Faltanos falar da afección, pregúntanos Racing de Ferrol que se podes definir nunha única palabra como é a afección do Racing. A verdade é que conmigo é espectacular. Personalmente estou moi contento, sempre o dixen que é un dos sitios onde máis a gusto estou, e entonces non podo ter palabras malas contra eles. Bueno, dinos, Xosé Lourido, que cal sería o teu consello para calquera xogador que sufrise unha lesión como a túa? Xosé rompeu o tendón de Aquiles como a min 2 meses antes de caeu, e falei con ele para redes sociales, e demo moitos consellos e todo eso para leválo mellor. Eu creo que sen unha lesión importante, o máis importante é a cabeza. Ao final, ao principio pasas mal, é todo moi lonxe, pero logo despois, cando estás cos compañeros no vestiario outra vez e todo eso, pois ao final vas levando mellor e ves o final do túnel máis cerca. É certo que o pasas mal, eu creo que é o peor do fútbol, pero bueno, ao final se sai desas cousas. Bueno, dinos, Espor Rodríguez, que tal está o nivel dos sub-23 que tedes este ano no Racing? Moi bo. Creo que todos os fichaxes que viñeron, os que estaban, Pascual, Borja, el portero Franco, e logo despois está Brais Abelenda, que é un xogador que sub-23 como se non o fora, porque a verdade sempre está aí, é un xogador que aporta moitísimo. Xa te digo que todos os xogadores que son sub-23, incluso juvenis, como Sergio, como Luis, como Iván, que nos están axudando moito, pois a verdade é que están dando moi bon nivel. Bueno, e unha última deste bloque de Fer Romero sobre a túa ampla experiencia como futbolista, que nos di que como recordas aquel Teresa Herrera do 2006 ante o Milán, con Cafú, con Costa Curta, con Gattuso. A verdade é que é un recordo moi bonito. Era un chavalín, teña 19 anos e xogando con xente como Kaká, Pirlo, Inzaghi, Cafú, como dixen, pois son Seedorf. Un recordo que te queda para sempre e ao final, pois, bueno, é o que te queda do fútbol. Bueno, estas foron as fáciles, non? Para que este tranquilo. Que se non se marcha agora, despois non. Isto era chupado, agora. Vémonos despois, a ver que pasa. Seguimos